Votamos a continuación a toma en consideración da proposición de lei da Iniciativa Legislativa Popular de medidas para garantir a enerxía como servicio público e contra a pobreza enerxética. Votos a favor. Unanimidade. Polo tanto, queda tomada en consideración a súa esta proposición de lei e sigue o seu trámite parlamentario. A ILP, Iniciativa Legislativa Popular que presentouse a CIG aquí no Parlamento Galego, ten a ver ca sector eléctrico, en concreto da demanda dunha tarifa eléctrica galega propia e en contra da pobreza enerxética. Ten outros aspectos que tamén van na propia iniciativa, como unha tarifa industrial predecible, como un apoio ás enerxías renovables e autoconsumo, como a entrada de Galiza no plano de carbón, como políticas concretas de aforro e eficiencia enerxética, pero efectivamente os dous elementos de máis peso nesta iniciativa vai ser a defensa da tarifa eléctrica galega e a pobreza enerxética, no primeiro caso na tarifa eléctrica, porque consideramos da CIG que Galiza é unha nación que é exportadora neta de electricidade ano tras ano, sufrindo os custes sociais e medioambientais por esa producción, e, por la contra, non temos nada, ningún beneficio como país, nin da poboación, nin a súa industria, nin a súa economía. Cando na tarifa eléctrica páganse moitos conceptos de solidaridade entre territorios, como o tema transpeninsular, a axuda ao carbón español, o transporte para levar enerxía a comunidades como a de Madrid, hai máis, pero como a de Madrid, que é un exemplo paradigmático que apenas produce nada, hai concellos do rural galego, algún concello pequeno rural galego que produce máis electricidade que toda a comunidade autónoma de Madrid, e iso hai que transportar pagando entre todos os custos do transporte e as perdas de enerxía no transporte, non? Nese sistema enerxético consideramos que ten que haber unha bonificación para os territorios productores, neste caso Galiza, dun desconto 30% nas peaxes do sistema eléctrico. As peaxes é aquilo no que decide o Goberno do Estado, que no que se pode actuar políticamente, non? Tamén, imos facer unha parte importante desta iniciativa, vai a respecto por esta enerxética, que é un concepto coloquial, que é un concepto intuitivo, que ven dado pola situación de precariedade e pobreza na que viven moitas capas da nosa poboación. Se estima que hai 180.000 fogares galegos en situación de pobreza enerxética, e o que fai a CIG é sair dese concepto intuitivo ou coloquial e definir concretamente que é pobreza enerxética, non? É aquela unidade familiar que destina máis do 10% dos seus ingresos a gastos eléctricos ou de gas, e que non consigue manter a vivenda entre 18 e 21 grados, non? Son conceptos que non son novedosos na legislación enerxética, hai no Inglaterra, na propia legislación catalana tamén aprobou, o Parlamento catalán aprobou unha normativa sobre este aspecto, e nós entendemos ademais que en situación de pobreza enerxética o que non serve é facer unha esmola, un bono social, non, non, iso é un dereito. Cando haxe unha unidade familiar en situación de pobreza enerxética que cumpla os requisitos que nós ponemos na ILP, as tarifas deben ser, os recibos deben ser abonados pola administración pública.